A Ribeira Sacra segue a sumar apoios. O autobús que promove a candidatura a Patrimonio da Humanidade chegou a Ribas de Sil, onde incorporou novas adhesións. Es una satisfacción para el progreso y para todos los que estamos aquí, pues que hoy se unan FEDAMUR y Gadis, que son una asociación importantísima de las mujeres rurales y una de las empresas más señeras de Galicia y de España. O enclave elixido para anuncialo foi a praia fluvial de San Clodio. O Concello de Ribas do Sil está volcado nesta tarea e aporta o pequeno grau de area que pode supoñer este paisaxe que temos aquí e esta recreativa. Agradecer ao Diario Progreso e a empresa Gadis e a Diputación de Lugo que se haxan acordado de Ribas do Sil para facer esta promoción. As mulleres rurais acadaron firmas en toda Galicia a través das 74 asociacións de FADEMUR dentro da súa campaña Son de Campo. Nos entendemos que a Ribeira Sacra representa ese modelo do medio rural no que nos gusta vivir e o que defendemos para vivir, ese modelo de pequenas vilas e aldeas onde a xente vive en perfecta armonía co entorno, onde aproveita además as cousas boas que lle dá este entorno para as súas producións agrícolas e ganadeiras, onde hai moita sintonía ademais co medio ambiente, coa sostenibilidade. Os libros oficiais da UNESCO están xa nos 51 supermercados de Gadis en Lugo e Ourense para a recollida de firmas. Estamos comprometidos tanto con la provincia de Lugo, la provincia de Ourense y, como no, con la Ribeira Sacra, dentro de nuestra política de responsabilidad social corporativa, apoyando a las comunidades donde trabajamos. A riqueza da Ribeira Sacra fana merecedora da declaración de ben mundial, pero é que, ademais... E a humanidade merece tamén ter un patrimonio como é o da Ribeira Sacra. O seu paisaxe, a súa cultura, a súa arquitectura, a súa riqueza medioambiental, a caza, a pesca, os produtos típicos desta zona, fundamentalmente o viño, pero non só o viño, o aceite, as cereixas, que agora estamos na magnífica época das cereixas, en definitiva, unha riqueza que queremos compartir. Son máis de 10.000 as persoas que por agora deixaron xa constancia do seu compromiso coa Ribeira Sacra.